Muebles Olmedo, en Noia, abría as súas portas coincidindo co arranque da fase 1. Aínda que as vendas son tímidas polo momento, si constataron o goteo de clientes movidos máis pola necesidade de cambiar algún moble que polo afán de redecorar os seus fogares. O primeiro día sí que parece que remontaba un pouquín, non esperabas nadie, en cambio ao fin, xa pola mañá xa empezaron a aparecer clientes, uns a comprar xa que viñan directos, outros a mirar e ao final algo levaron. O segundo día tamén despois parece que se quedou un pouquiño e esta semana, bueno, estamos a mitad e tampouco nos queixamos, pero non é o que era. De momento eu creo que o que ven por necesidade, porque lle facía falta, non porque dixeran vamos ou aquí non me comentaron, estamos pensando ou renovando como outras veces o teñen feito. Os que viñeron veñen como a necesidade. Esta firma non tivo que reducir persoal, posto que dispón tamén de taller de fabricación, polo que segue a traballar nos pedidos que xa tiña contratados antes do estado de alarma. Agora con prazos máis desafogados, posto que moitos clientes de fora non saben cando poderán acudir á súa segunda residencia. De momento non reducimos, incluso tiñanos alguén de baixa e siguen así, non reducimos. Tiñanos traballo pendiente por facer e iso é o que nos estes meses que veñen, porque só tiñanos cobertos. Por exemplo, nós de momento os traballos que tiñanos siguen avante. Hai algúns que estaban no estranxeiro que iban a vir, non é que non se para unha fecha, ora tanto dá facelos nesta fecha como dentro de un mes, 2 ou 3, porque se non van a vir dá igual, pero si, hanse de facer, pero sin prisa. Unha vez rematados os proxectos en marcha, non saben como evolucionarán as novas encargas. Polo momento, o futuro é incerto ante o inestable panorama económico que non anima as familias a investir.